Os 4 operarios colleron a última das xornadas con forza para rematar as tarefas pendentes. Último empurrón da semana. Hoxe polo menos parece que ben bo día. A Litos deberonse pegar as sabas e colleu un coche de alta cilindrada para chegar á obra co menor retraso posible. Estamos a venres e o Litos anda a voltas no quad. Despois a última hora lle vire prisa. O certo é que o quad debe ser aditivo, xa que desde que o probou non se separou del. E ti que fas aquí? Fora daqui, veña. Ala, hai bailitos outra vez. Eu que? Desta volta queremos facer un mesado de apoio para unha barbacoa e 2 bancos. Queremos facer como se foran táboas vellas e para iso o que fago é coller 2 pezas, as empato, este xeito aquí, pois deixei 7 centímetros aquí e 7 centímetros aló. Entón, as pezas están unidas cun sarxento e despois co lápiz, así de maneira irregular, fago pois como unha línea así, imitando como se fora a parte lateral dunha árbore. E despois temos que coller a serra de calar e temos que copiar máis ou menos esa mesma forma, de tal xeito que cando fagamos o corte, o mesmo corte que temos nesta táboa é o mesmo que temos aquí. E despois podemos retirar o sobrante e unir as 2 pezas facendo unha forma irregular. Estamos a venres e el solo pintou a mitad da fachada. A outra esperando a ver que na fai. Pois nada, mas sempre un servidor. Segundo se pode interpretar das declaracións de Litos, a él sobralle tempo para pasear no pequeno chimpín, facer brincadeiras, poñer verdes aos compañeiros e para facer case a totalidade da albanelaría, mentras o seu encargado perde o tempo. Os pinches sempre ven o traballo dos xefes máis doado do que verdadeiramente é. Carles ten pensado facer bastantes mobles para esa zona. A ver se nos dá tempo. Mais o de carpintaría semellou algo máis prudente que o seu colega de albanelaría, sen eludir a responsabilidade e dubidando do éxito conxunto do traballo en madeira. Non obstante, o propietario parece satisfeito con estas tarefas de última hora. Ao final, diante da casa, ali na cabana, pois, preparámonos unhas mesas, uns bancos, un sitio ali de lecer, vanos poñer unhas plantas e, bueno, vai quedar un sitio moi bonito para esparcimento, para pasar ali un bon cacho todos ali reunidos. Como diría Lito sobre o seu xefe, aínda por riba de non facer nada, Rosa sempre lle facilita o chollo. Bueno, polo menos esta lousa é bastante grande e logo acabo. Con todo, o xefe de obra precisou da axuda do pinche para rematar a cuberta do liñeiro, algo que acabou desbordar a paciencia do aprendiz de albanelaría. Litos, pásame a lousa. Litos, córtame esta lousa a 50. Litos, faime un masaje nun pé. A ver se se atreve a dicirlo agora á cara. Litos, pásame aí lousa. Xa me parecía. Esta última xornada dedicada á decoración, Carlas tivo que poñerse na funda de Laira para completar algunhas das súas funcións. Chegaron as plantas e como non está a Laira, pois tócame a mí facelo, así que a ver se me dá tempo. Isto barrer aquí un pouco. Imos poñer aquí o sustrato, temos que botar un pouco. Aquí non está a Laira, tócame a mí. Esto é abono, sí. Mira, abono rosales. Además, estos son rosales, ¿no? Con ese nome tamén deberán utilizalo para mellorar o humor da súa xefa, como non rematen correctamente coa reforma. Eles vai ser un recordo moi bonito que van ter de... Cando señan un pouco máis grandes, pois un recordo precioso que van ter desto que fixaron cando eran máis pequenos, que eras que non, pois é unha cousa distinta a un día normal, é unha cousa bonita para o día de mañá. Hola, familia. Tal? Hola. Suso, e hoxe non traio casco, eh? Nada. Agora xa nos das permiso. Sí. Agora Bueno, xa vos acabou- tamén xa quitastes acabou o a obra. voso. Agora rematamos. Claro. Bueno, que non diría onte, Pois sí, eu xa nas tiña todas, porque dixen, como todo mañá xa, ou pintar chovento.
Era complicado. Atrasábase todo demasiado, botábase o tempo en riba. Pois sí. Con todo o que nos choveu, eu creo que ao final o resultado quedou ben. Da igual que a obra sea grande, que sea pequena, que chova, que non chova. Ao final, pois non sei como fan, que chegan acaban a tempo. Pero pintaron a casa, pintáronse as verxas, pintouse o portal. Que vos parece, rapaces? Moi ben. A min o que máis me gustou foi todo. E a min tamén. E da seguridade, que? Tamén. Portáronse ben. Cumpliron. Tiveron as súas cousiñas, pero bueno, estando encima deles con algún toque de atención, portáronse ben. Aquí había moita fachada que pintar, tocouche a ti, Litos e Adrián. Ao final, acabei eu pintando, recebando, enfoscando, lavando o chan. Tú que fixeche? É que eres un crack, tío. O recebo da fronte, como estaba eso? Ese que estaba fatal. Xa caía o barro ese que tiña, xa caía sol. Sí, tiña moitos anos, e tiña pouco mantemento, facíalle falta unha cousa como esta. Bueno, facíalle falta un lavado de cara. Correcto. Viñestes a punto. Sí. Dá gusto ver a casa, que agora xa parece nova, non é como antes que tiña o cemento á vista. Agora con este color tan bonito que lle puñaron a tan claro, pois é unha cousa moi diferente, a verdade. E teño que recoñecer, Xoán, Anxo, canto traballastes. Os nosos compañeiros do cole tamén fixeron un montón de cousas. Estuvemos aí collendo nos cascallos e, bueno, pintamos. Estaban aí detrás noso todo o tempo, a min axudaron a fazer masa, enfoscaron, pintaron, incluso me axudaron máis que a ti. Axudaronme máis que a ti. Vamos, sí. Vou-nos levar para a próxima obra, eu creo. Pois levos. Pero bueno, tamén hai que dicir que Adrián pois limpiou aí o tellado, que estaba cheo de moa e seguramente non se limpiou nunca o tellado. Limpiou o chan e ao final parece que con limpar parece xa pois, un chan novo, como quen dice, ¿verdad? Xa se nota o cambio. Xa parece outra cousa, só con eso. Pois eso mismo, que necesitaba esta casa, esta entrada, era luz, era despexar o espacio. E eu creo que o problema máis grande estaba nestes pendellos. Sí. Recordades, Sí, tiñan moitísimo. Tiñan a plancha de fibrocemento, pedras no tellado como sistema estrutural, Máxima seguridade. máxima seguridade, moito casco Sí, pero a iso- estrutura de madeira que pretendíamos recuperar. Que non se podía. Non se podía, os puntóns estaban prácticamente podres. Eu creo que esta zona queda moi ben. A verdade é que, mira, pouco a pouco, porque non tiñamos moi claro o que tiñamos que facer para o final. Non, pero quedou unha pequena zona de lecer que a verdade é que impresiona. Entón, bueno, empezamos con unhas ideas que era non tirar tanto, senón recuperar. Entre que a estrutura estaba mal e Alex ten moita forza, Pequeno engano. foi un despiste que quedamos sin piar, quedamos sin murete de peche Case mellor por mí. e non podíamos apoiar a estrutura. Ao final foi bo de tirar a columna e tirar o muro, porque, bueno, quedou todo moito máis bonito, moito máis claro, e, bueno, Case mellor, a verdade, porque, mira, quedou totalmente baleiro aquí para poder facer a cociña, despois aquí o espazo de xantar, e o leñeiro ao final, que queda escondidiño ali, e eu penso que quedou bastante ben. Eu tamén creo que o resultado está moi ben, tanto estéticamente, coa combinación da lousa cubrindo o leñeiro, como coa estrutura de Carlos en madeira, e que aparte favorece a entrada e a casa, sen olvidarnos do mobiliario, que quedou moi bonito, moi funcional, e que supoño que o disfrutaredes moito, e como estes nenos aprenderon tanto de albanelería, porque aprender, como, de verdade, como traballastes todos, Pintaron o pendello dali de arriba, se non chega a ser por vós. Adrián non nos deixou pintar a casa, pero manda unos para ali. Pintaste o garaxe quedou moi ben. Sí, moi ben. Litos non o pinta máis, estaba agora pintando no pendello. No, porque este tipo non me para de dar chollo, entonces non me dá tempo. Chollos que hai que facer, Litos. Algún tempo ainda tiña que vino eu dar unha volta no quad por aí. Menos mal que che pintaron os rapaces o garaxe, que ti liáchete co quad, xa non fiaches outra cousa. No, tiña que disfrutar un pouco, que me tens aquí esclavizado. Sí, está reventado. Pero bueno, teño que agradecervos, especialmente a eles, a vos tamén, porque estivemos moi a gusto aquí con vos, pero a vos los dous, porque sodes un exemplo de nenos, traballadores, dispostos, e quedamos encantados con vos. E que vos quedou o pendello divino. Sí, pero ti non te vas daqui sin subir ao quad. Vente para aquí. Eu? Outra que non vai marchar daqui sin probar o quad, xa verá como lle gusta. Sí, A que quad? A vos? tira, Pero se subín o primeiro día que saquei unha foto. Eu non creo que suba. Eu tampouco. Miña neiña, métome en cada cousa.
Isa.